Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. Empezamos cun tema de educación, referido á decisión tomada pola Xunta que se está en vigor este curso, como saben, sobre a gratuidade das tasas universitarias, a gratuidade da matrícula universitaria. Levábamos xa 13 anos coas tasas congeladas e cos precios máis baixos de toda España en canto a tasas universitarias e fomos pioneiros, implantámoslo este ano, como decía, en abordar a gratuidade total. Agora mesmo son 20.000 os estudantes que se están beneficiando e o que fixemos foi tomar a decisión este ano de que se manteña a matrícula gratuita para os alumnos de graos e ensinanzas superiores de Galicia o vindeiro curso. É dicir, era necesario tomar este acordo neste exercicio orzamentario para poder empezar a aplicalo cando empecen as matrículas. E, ademais, volvimos a tomar a decisión, que xa van 15 cursos consecutivos, de congelar as tasas de grado para que aqueles estudantes que non cumpran co criterio da gratuidade, é dicir, que non proben a porcentaxe de asignaturas nos segundos cursos e seguintes, teñen que aboar as tasas, pero seguirán congeladas e tamén seguirán congeladas as tasas dos másteres. O aforro estimado por esta medida, para as familias principalmente, está en torno aos 19-20 millóns de euros. Por lo tanto, volvemos a repetilo. Veremos agora coas porcentaxes de aprobados, como queda, recordalles que era o 90% dos créditos áreas de humanidade, 80% en saúde, 65% en enseñerías, pero, bueno, unha estimación, vendo as medias de aprobados outros anos, danos este aforro de 20 millóns de euros. Hai dúas novidades este ano neste acordo que tomamos para que sexa efectivo cando haxa que pagar as matrículas. Por unha parte, para ter as tasas de balde, haberá que estar matriculado nun mínimo de 60 créditos, non cun curso completo, como foi este ano, senón un mínimo de 60 créditos. Isto é unha mellora para, sobre todo, estudantes que estaban de Erasmus, non facían a matrícula completa e non se beneficiaban. E, por outra, os alumnos que obteñan o título de bacharelato internacional ou bacharelato en francés tamén poderán beneficiarse da matrícula gratuita. Este ano, por ser, estaban excluídos dunha serie de probas que se fan aquí, basicamente a BAU, non tiñan dereito, agora terán dereito con este acordo que acabamos de tomar. Outro acordo correspondente á educación, mesturado coa Consellería de Emprego, é o que hoxe nos levou a aprobar, a asinar un convenio coas universidades públicas galegas, coas tres, para que as universidades poidan ofrecer medio cento de cursos para, en esos cursos se podrán adquirir as chamadas microcredenciais, que saben que é unha modalidade de formación por a que a Xunta de Galicia está apostando intensamente porque é a que están demandando agora as empresas para ampliarse rapidamente, lanzar unha nova línea de produción. Son píldoras de formación moi asustadas o que realmente se necesita saber, moi áxiles e moi flexibles. Agora, con este convenio de 2,6 millóns de euros, as universidades se permitirá que tamén impartan estes cursos que permiten ter microcredenciais. A Universidade de Vigo vai facer 26 accións formativas, a Coruña 16 e Santiago 11, e para diseñar estes cursos, lóxicamente, as universidades terán que estar moi en contacto cos sectores productivos, coas entidades sociais, por suposto coa Xunta de Galicia, para saber que tipo de formación a través de microcredenciais teñen que impartir. Cambiando de materia de Consellería de Medio Ambiente, recordarán que no mes de xaneiro daba conta da aprobación polo Consello da Xunta de Galicia do novo Plan de Vixilancia Ambiental cunha vixencia do ano 25 no que estamos ata o ano 2030. Fomos das primeiras rexións europeas en contar cun manual propio sobre inspeccións ambientais. Acaba de entrar en vigor este plan que aprobamos no mes de xaneiro e o que fixemos hoxe foi facer un balanzo da plan anterior, o que foi do ano 2019 ou 2024. Os datos, estará a súa disposición, decir que foron feitas unha media de 1.350 inspeccións cada ano, deses anos do 19 ou 24, e, en xeral, hai que decir que o 70%, é dicir, 7 de cada 10 instalacións visitadas,
cumprían coa legislación vixente e non houve necesidade de levantar ninguna incidencia nas actas de inspección. Fixéronse 8.125 inspeccións durante a vixencia do plan anterior a empresas, talleres, vertedoiros, explotacións agrícolas, industrias, todo tipo de establecementos. Fíxose un especial fincapé, igual que agora se vai facer nas instalacións industriais, no plan anterior facíase un especial fincapé na inspección de establecementos que tiveran unha autorización ambiental integrada, é dicir, que fora necesario que nos momentos se lles otorgara e a tiveran en vigor no momento da inspección. Hai que decir que inspeccionáronse 870 establecementos que tiñan autorización ambiental integrada e que no 70% dos casos os inspectores constataron, ademais, que as medidas ambientais que se observaban neses establecementos eran incluso superiores ás que lle marcaba a autorización ambiental integrada. E tamén, en xeral, por darles outro dato, que a maioría das desviacións, das incidencias recollidas nas actas de inspección durante a vixencia do anterior plan foron pouco relevantes e sen afección medioambiental. Ou algunha que non, pero a maioría, polo menos, non tiñan esta entidade, afortunadamente. Cambiando de asunto, de Consellería, e en previsión, ademais, de que a partir de mañá empeza a campaña da renda correspondente ao ano 2024, vimos un informe sobre as deducións autonómicas que este ano permitirán aforrar no tramo autonómico do imposto. Ben, as deducións, incluída a deflactación nos tres primeiros tramos autonómicos do IRPF que acordou a Xunta de Galicia, as deducións van supoñer aos galegos un aforro de casi 160 millóns de euros na súa declaración que haberá que facer ahora correspondente ao ano 2024. Hai dúas novidades, ademais, que se empezarán a aplicar neste ano. Mantéñense, por suposto, todas as deducións anteriores que impactan no presuposto e hai dous cambios nas deducións no tramo autonómico de IRPF. Primeira, refírese ao acollemento familiar, mellora a deducción, serán sempre 300 euros, ata agora, para poder facer esa deducción, as familias acolledoras tiñan que ter un mínimo de días e se dan dese acollemento, agora, con independencia da duración, a deducción vai ser de 300 euros en todos os casos e hai unha nova dedución para os que adquiran accións ou participacións en proxectos calificados de interese público de acordo coa nova Lei de Recursos Naturais. Isto é unha novidade que se implanta unha vez que entrou en vigor esta lei. Por lo tanto, todos os proxectos que teñan un especial interese público, se recoñezan así ao abeiro desta lei, queñes invirtan ou teñan participacións neses proxectos, nesas empresas, terán dereito a unha deducción no tramo autonómico do imposto. Xa digo que son dúas melloras que se suman ás medidas que van seguir en vigor. Falaba da deflactación dos tres primeiros tramos do IRPF autonómicos, a equiparación fiscal, como saben, do IRPF das familias de dous fillos, a deducción que tiñan as familias numerosas, deducións por nacemento ou adopción de fillos, por coidado de persoas con discapacidade ou dependencia, deducións para menos de 35 anos no alugueiro, deducción por rehabilitación de viviendas en casco histórico ou deducións por doacións adicadas á investigación. Todas estas as novidades e as que se manteñen, por suposto, a partir de mañán a Axencia Tributaria Galega, a Triga, atenderá a todos os contribuintes que teñan calquer tipo de dúbida. Cambio de Consellería, Consellería do Mar, e dentro da aposta da Xunta de Galicia polo equilibrio entre a protección do medio ambiente e a necesaria actividade económica no territorio, seguimos traballando para garantir as explotacións sustentables e a sustentabilidade dos recursos pesqueiros e marisqueiros e, polo tanto, acordamos unha orden de axudas que, ademais, aumenta nun 8% respecto ao anterior para contribuir a aqueles proxectos que promoven a pesca sustentable e o control dos recursos pesqueiros. En total, van ser 5 millóns de euros, casi, digo, un 10% máis que na anterior edición. Para que? Pois para financiar sistemas de seguimento e recollida de información do estado dos recursos pesqueiros, accións formativas para os mariñeiros relacionadas coa sustentabilidade, labores de vixiancia para evitar o furtivismo nas novas prácticas pesqueiras e, ademais, simplificamos o acceso a estas achegas. Antes facía falta
presentar un aval ou garantía, cando era un pago a conta, agora se elimina esa necesidade. Cambio, sigo no sector primario, cambio de consellería, imos ao medio rural e dentro da colaboración que levamos mantendo coa Diputación de Ourense en materia de prevención e extinción de lumes, hoxe acordamos destinar 1,3 millóns de euros a posta en marcha de 16 brigadas antiincendios en 4 mancomunidades da provincia de Ourense, as mancomunidades de Ribeiro, Terras de Celanova, Verín e Carballiño. Van ser 16 brigadas. Cada brigada contará con 4 ou 5 integrantes e traballarán 6 meses, do 15 de abril ata mediados de outubro, e o financiamento corresponderá unha parte, a parte mayoritaria á Xunta de Galicia e o resto á Diputación de Ourense. Isto forma parte da colaboración que, decía, vimos mantendo con esta Diputación, 1,3 millóns de euros, pero hai colaboración a maiores ata casi 4,1, que será a que teñamos este ano 2025 e que irá destinado a mercar 12 tractores con razadoiras, adquirir 4 máquinas hidrostáticas e formación especializada no centro de formación que a Xunta de Galicia ten no Concello ourensán de Toén. Por lo tanto, 4,1 millóns en total, 1,3 que foi o que aprobamos hoxe para 16 brigadas en 4 mancomunidades ourensanas. Seguimos no medio rural e volvemos a renovar o convenio que temos cos concellos galegos a través da Federación Galega de Municipios e Provincias, en realidad con casi todos, o 92% dos concellos, 288, están adheridos ao convenio marco entre a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Xunta de Galicia para colaborar nas tarefas de limpeza das parcelas máis próximas ás vivendas, as que están na franxa chamada secundaria, e reducir así o risco de incendios forestais. Son 12,2 millóns de euros, dos cales a Xunta vai aportar casi 8. O resto será aportado polos concellos adheridos. Para que este convenio? Para que tarefas? Pois para as labores de inspección de parcelas, para garantir que os donos cumpren coa normativa, para o envío de notificacións ou publicacións que hai que facer fronte aos incumprimentos detectados, para a execución de medidas preventivas que estean incluídas nos plans municipais de prevención e loita contra o lume e para actuacións de xestión de biomasa cando os concellos teñan que actuar de xeito subsidiario porque non o fan os propietarios. A Xunta de Galicia farán a través da entidade SEAGA e, xa digo, eu quero recoñecer e agradecer a todos estes concellos que colaboran tamén facendo a súa aportación coa Xunta de Galicia para garantir o cumprimento da lei e algo tan importante como a limpeza das franxas secundarias. Cambio de Consellería, Consellería de Política Social. Hoxe acordamos renovar o convenio que a Xunta de Galicia mantén con 3 entidades: Down Galicia, FEAFES Galicia e Federación Autismo Galicia. 2 millóns de euros en total para atender a 12.000 persoas e para seguir mantendo programas tan importantes como atención temperá, inserción laboral ou garantir a vida adulta independente das persoas atendidas por estas 3 federacións. Outro acordo de política social e dentro da estrategia que sigue Galicia, dado que somos unha das rexións europeas con maior esperanza de vida, aproximadamente 1 de cada 4 galegos a día de hoxe ten ademais máis de 65 anos, hoxe demolle luz verde a un acordo que creo que é moi importante, a Estrategia Galega contra o Idadismo, que vaise prolongar dende este mesmo ano ata o ano 2031. A primeira estrategia deste tipo que se aproba en España e ten 2 obxectivos fundamentais. O primeiro fundamental, previr e combater as discriminacións que se poidan producir e ás veces se producen por razóns de idade e contribuir tamén dentro deste obxectivo o máis global de garantir unha sociedade máis inclusiva, especialmente coas persoas maiores. Xa digo que a vixencia, o despregue vai ser ata o ano 2031, pero xa arbitramos recursos económicos para as primeiras medidas que estarán en marcha entre este ano e o que ven. Aprobamos hoxe 520.000 euros para 3 eixos fundamentais. O primeiro é facer campañas informativas, arranca a estrategia ahora, por lo tanto, dar a coñecer eventos teatrais, musicais, actividades interxeracionais para visibilizar e rachar cos estereotipos sobre as persoas maiores. Para colaboraremos con entidades, actores que sexan un referente, todos aqueles que poidan axudar a difundir e potenciar esta mensaxe. Tamén poñeremos en marcha un programa piloto entre os docentes galegos para afondar nas aulas na formación e sensibilización
contra o idadismo no ámbito educativo galego e a loita contra a discriminación por razón de idade. E tamén crearase un comisionado autonómico que estará encargado, esta persoa, de revisar as políticas públicas e a legislación que poida afectar a todos estes temas para detectar eivas idadistas e propoñer os cambios necesarios. Xa digo que estas son 520.000 euros para poñer en marcha estas tres obxectivos entre este ano que ven, pero ata 2031 iremos anunciando e dotándolos orzamentariamente, hai máis. Fomentar a investigación científica sobre o idadismo, mediante a colaboración, sobre todo, coas universidades galegas, crear unha certificación de centro educativo inclusivo, despois de que se despliegue este programa do que antes lles falaba, actuacións preventivas do idadismo na contratación pública, sobre todo en todo tipo de contratos e en materia de persoal especialmente, e defensa dos dereitos como consumidores que teñen as persoas maiores. Cambio de asunto e de Consellería. Consellería de Economía, hoxe autorizamos destinar casi 4 millóns de euros ás axudas para promover a internacionalización de ao redor de 600 empresas galegas que están vendendo os seus produtos e traballando nos mercados exteriores. Saben que no 2024 volvemos a bater un récord histórico en materia de exportación, máis de 31.000 millóns en total, e estas axudas, que o que pretenden é seguir por esta liña, se pode ser mellorala, divídense en dous eixos fundamentais. Un de 2,4 millóns de euros, do total de 4, para impulsar misións comerciais no estranxeiro, en colaboración especialmente coas cámaras de comercio e en mercados que consideramos preferentes, que serían basicamente China, India, Reino Unido, o Brasil, Alemania e México. Se trata de organizar misións, tamén misións inversas, que veñen aquí a coñecer os centros de produción, e participación en feiras e eventos empresariais. E despois, hasta os 4 millóns, completar os 1,5 millóns de euros a apoiar accións específicas que, fundamentalmente, os clústeres empresariais que existen en Galicia organicen no exterior con vistas a fomentar a exportación. Dende que pusimos en marcha as axudas para estas accións, a Xunta de Galicia leva investidos 28 millóns de euros e beneficiáronse máis de 1.200 empresas. Cambiando de asunto, hoxe acordamos colaborar no financiamento para a redacción do proceso que empeza ahora, do proxecto chamado Coruña Marítima, é dicir, esa estrategia da que formamos parte o Concello da Coruña, a Xunta de Galicia, a Administración Central a través de Portos do Estado e de Adif, é o que busca transformar a cidade a través da recuperación e reordenación da fachada marítima, aproveitando os desplazamentos que se están producindo xa ao porto exterior. Saben que levamos tempo apostando por mellorar a fachada marítima da Coruña. A semana pasada asistía a primeira pedra das obras que imos facer no Parrote para instalar unha plataforma flotante, pero isto xa con moita máis entidade en canto a cartos e en canto a planificación, é o que nos leva a aportar 550.000 euros para lanzar o concurso de ideas para saber que diseño hai que facer. Un concurso internacional que o que ten que contemplar é a reordenación do espacio portuario interior da Coruña, tamén a reordenación do espazo ferroviario da estación de mercadorías de San Diego, da participación da DIF, e tamén a reordenación e propostas sobre as zonas lindeiras a estes dous espacios, o portuario interior e as inmediacións da estación de San Diego. En total, o concurso de ideas, todo este proceso son 3,3 millóns de euros, a Xunta de Galicia participa con 550.000. Cambio de asunto, proposta de Consellería de Vivenda, hoxe acordamos colaborar con 365.000 euros para facer un convenio co clúster da construción e potenciar a chamada construción industrializada, que é o sistema mediante o cal varios elementos da construción dos futuros edificios, que se construya, xa son elementos de fábrica, que se fabrican en factorías concretas e logo son ensamblados en obra. Isto a baratos costes, agiliza os plazos sin disminuir en absoluto a calidade. Ademais, é un sistema moderno, sostible, que cada vez se está utilizando máis na construción en todo o mundo. Pois queremos promocionalo en Galicia e co clúster da construción facemos este convenio para que o poidan, para promocionalo a través desta entidade e, ademais, con isto vamos sentando
as bases do futuro Plan Director da Construción, unha vez que, como recordarán, hai pouco tempo declaramos a construción en Galicia sector estratégico. Outro acordo en materia de vivenda foi o que nos leva a autorizar a licitación da redacción do proxecto para construir un aloxamento compartido de 80 vivendas en Vigo. A licitación do proxecto, o custo estimado deste proxecto serán 445.000 euros, vai ser no barrio de San Paio de Navia, onde a Xunta de Galicia, como saben, está actuando intensamente na promoción de vivenda pública, e estas vivendas compartidas están destinadas a menores de 36 anos que poden, durante un máximo de 3 anos, acceder a elas en réximen de alugueiro. E, aparte da vivenda compartida, pois haberá unha serie de espacios compartidos tamén, teletraballo, lavandería, cuartos de limpeza, aparcadoiro e trasteiros. Xa estamos en proceso de construción de vivendas compartidas no Concello de Santiago, na Rúa Soan 23, e próximamente esperamos facelo tamén na cidade de Lugo e, se é posible, estendelo ao resto das cidades galegas. E último acordo en materia de vivenda e dentro da Estrategia Galega de Solo Residencial, que busca, ademais de duplicar as vivendas construídas directamente pola Xunta de Galicia, tamén lograr ese objetivo de 20.000 vivendas protegidas e outras 5.000 libres en colaboración público-privada, é dicir, facilitando que a promoción privada en colaboración coa pública poida construir vivenda protegida. Iniciamos en novembro do ano pasado os trámites para construir 15.000 vivendas protegidas en 7 concellos que consideramos de alta demanda. Serían A Coruña, Santiago, Lugo, Ourense, Pontevedra, Vigo e Arteixo. E, pois, dentro de esta liña, o que fixemos foi licitar a redacción dun proxecto de interese autonómico, un PIA, para poder habilitar parcelas nas que construir 1.800 vivendas. A maioría no Concello de Vigo, 1.392 vivendas, e 350 no Concello de Vilagarcía de Arousa. Con esta declaración PIA, o que queremos é reducir os prazos a mitade e, ademais, poder simultanear trámites como todo o que ten que ver coa urbanización e a edificación, que é un considerable aforro de tempo, todo elo xa digo dentro do objetivo de chegar ás 25.000 vivendas en colaboración público-privada. Penúltimo acordo, Consellería de Sanidade, seguimos dando pasos pioneiros para reforzar o calendario vacinal en Galicia. De feito, este acordo que se tomamos vai ser a primeira vez que se faga para vacinas no mundo. Ninguna outra administración ten tomado o acordo que se adoptamos. Que aprobamos? Pois, primeiro, estender o calendario vacinal en canto á campaña da gripe é que, cando chega a campaña, pasado o brao, que as persoas de entre 70 e 79 anos reciban a vacina antigripal reforzada de alta carga, é dicir, a máis potente e a que ofrece unha maior protección. A toda agora, só estaba destinado aos maiores de 60 anos, pero tiñan que estar residindo nun centro residencial ou ben, se non era así, había que ter como mínimo por riba dos 80 anos. Pois ora introducimos a todas as persoas entre 70 e 79 anos e o que supón introducir a 220.000 persoas máis é chegar a unha población protexida con esta vacuna antigripal, esta vacina antigripal moito máis potente, 540.000 galegos. Pero les decía que, ademais, tomamos un acordo que nos sitúa de xeito pioneiro neste aspecto, que é destinar 7,2 millóns de euros a compra destas vacinas antigripais de alta carga, que van ser necesarias ao ampliar a población diana, pero facémolo pola modalidade de acordo de risco compartido, é dicir, vinculamos o prezo final da adquisición aos resultados reais da vacina. Márcanse uns obxectivos, pois, por exemplo, reducir o número de hospitalizacións que se producen por contagio desta enfermidade, por lo tanto, se se cumplen estes obxectivos, o prezo será acordado e, se non se cumplen, pois o prezo será máis barato que, pois, lóxicamente, o galla se cumplen, pero compartimos o risco co adxudicatario, con ese adxudicatario das vacinas e vinculamos o prezo á súa eficacia. Xa digo que imos ser a primeira rexión mundial, a primeira administración en todo o mundo en impulsar un sistema de adquisición de vacinas, falo de materia de vacinas porque xa se está facendo noutros fármacos. De feito, Galicia está utilizando este sistema pois, en determinadas terapias e medicamentos oncolóxicos ou para tratar algunhas enfermidades raras, pero en vacinas é a primeira vez que se vai facer no mundo.
E o último acordo, que explicará o Consello máis polo miúdo, é a aprobación hoxe polo Consello da Xunta de Galicia do Plan Estratéxico do Comercio de Galicia 2025-2030. Son 320 millóns de euros co que se busca modernizar, visibilizar e mellorar a competitividade do pequeno comercio. Por darles algunhas cifras, Galicia conta a día de hoxe con máis de 32.000 establecementos comerciais, somos a quinta comunidade autónoma en número máis alto, dá emprego a máis de 100.000 persoas, 107.000 concretamente, e, dende logo, o mantemento do pequeno e mediano comercio, sobre todo o pequeno, é fundamental para manter a vida e dinamizar as vilas e tamén as cidades. Tense tentacións específicas para consolidar o comercio como un galego, para consolidar o comercio galego como un sector forte, moderno, sostible, atractivo e de calidade. Para darlles máis detalles, dou a palabra ao conselleiro. Moi bo día a todos e a todas. Como dixo o presidente, estamos hoxe aquí para presentar o Plan Estratégico de Comercio de Galicia 2025-2030. É un obxectivo importante deste goberno e era, ademais, un compromiso electoral co que, por suposto, estamos cumprindo. A planificación que vamos a aprobar hoxe supón un orzamento conxunto dende toda a Xunta de Galicia de 320 millóns de euros, artellada en coordinación con todo o sector e que guiará os nosos pasos nos vindeiros anos co fin de garantir a competitividade e o futuro do noso comercio local, que, xa o dixo o presidente tamén, é unha fonte de riqueza, de emprego e de cohesión social. Inclúe unha ampla batería de medidas que buscan, de xeito fundamental, a visibilización e a dinamización do comercio galego, a creación dunha marca unificada do comercio ou aposta pola recuperación de contornas comerciais urbanas de localidades senlleiras de Galicia. Tamén apostamos por potenciar o traballo dos axentes do sector para impulsar experiencias de compra diferenciadas. Se falo dos centros comerciais abertos ou as prazas de abastos, motores do territorio, pero tamén do comercio de proximidade. Hai unha conexión no plan coa mocidade, dúas grandes pancas, que sería, por unha banda, fomentar o achegamento deste colectivo da mocidade ao comercio, pero tamén, ao tempo, espertando novas vocacións emprendedoras que garantan a necesaria remuda xeracional. E aquí, tanto nos comercios como nos oficios tradicionais. É dicir, buscamos promover un sector innovador e eficiente, apoiado nas novas tecnoloxías, con espírito colaborativo para crear experiencias de compra memorables e diferenciadas, un sector sostible, profesionalizado e con capacidade para adaptarse ás novas tendencias dos consumidores. Por suposto, un plan estratégico deste calado precisa, a súa vez, de sólidos cimentos e dunha máxima colaboración público-privada. E aquí as cifras, o contexto, pois xa o trasladou tamén o presidente, 32.000 establecementos comerciais, algo máis de 26.000 empresas, somos a quinta comunidade autónoma en número de establecementos comerciais e xeramos emprego neste sector ao redor de 107.000 persoas. É dicir, un medio fundamental que favorece o potencial e o desenvolvemento integral de cada localidade, impulsando o tecido emprendedor e garantindo tamén servizos de proximidade esenciais. É certo que a situación actual do sector, con dificultades que son comuns en España e en Europa e que veñen derivadas dun mercado global e hiperconectado e dun contexto inflacionista, fai preciso un apoio conxunto de todas as administracións e un traballo tamén coordinado cos axentes implicados. E así o entendemos dende o primeiro momento e o pusemos en práctica. Eu quero tamén decir dentro dos antecedentes que o compromiso da Xunta de Galicia co comercio polo miúdo galego non vende agora, senón que temos feito diferentes estrategias ou iniciativas. Mencionarlle o Plan Ágora 2009-2013, o Plan de Impulso ao Comercio Galego 2015-2020, o Programa Comercio 360 no período 2019-2021 ou as medidas de dinamización e reactivación que se puxeron en marcha con motivo da pandemia. Dende o ano 2022 estamos traballando co sector, coas diferentes asociacións e federacións, realizando encontros e enquisas para determinar as necesidades e a situación dese sector. E este plan estratégico foi froito dun intenso traballo participativo. Eu quero destacar aquí que houve reunións con 300 representantes de diferentes
entes que conforman pois, todo o ecosistema do comercio galego. Federacións e asociacións de comerciantes, centros comerciais abertos, prazas de abastos, venda ambulante, representantes das grandes superficies, dos artesás, autónomos, cámaras de comercio, persoas consumidoras e tamén, por suposto, a administración local. E así, da súa man, identificamos os retos e desafíos que hoxe enfrontan tamén as oportunidades que ten o comercio galego no escenario actual. Buscamos blindar a súa competitividade e o seu futuro. 3 eixos de actuación prioritarios, 16 medidas e 74 accións, cun orzamento conxunto, repito, de todos os departamentos da Xunta de Galicia, 320 millóns de euros no período temporal ao que se refire o plan. E os 3 eixos van ligados tamén aos 3 obxectivos estratégicos que eu destacaría, en primeiro lugar, impulsar a mellora da competitividade, consolidar un sector comercial moderno, atractivo e de calidade. En segundo lugar, fomentar novas fórmulas de dinamización e colaboración comercial que permitan unha maior visibilización do comercio para estimular a oferta e revitalizar espazos urbanos e rurais. E, por suposto, tamén, en terceiro lugar, potenciar a colaboración institucional e a gobernanza buscando unha maior eficiencia dos apoios que destinemos ao comercio. Por debullar algunha das medidas e con respecto ao eixe primeiro, que conta con 227,4 millóns de euros, entre as que buscan impulsar a competitividade do sector, por exemplo, impulso da digitalización, e así hai accións novidosas, como a creación de espazos de demostración tecnolóxica para os comerciantes nos recintos feriais de Galicia, para que poidan descubrir novas experiencias de compra e estar ao día dos avances da innovación comercial. Tamén a propia aposta pola modernización dos espazos comerciais como ferramentas atractivas para a venda en sí mesmas. A aposta pola formación e o incremento da capacitación profesional coas microformacións que mencionaba o presidente, especialmente dirixidas ao comercio, pero tamén un plan de formación específico para os xerentes, tanto de centros comerciais abertos como prazas de abastos. Accións específicas a prol do emprendemento e outra cuestión fundamental, que é a remuda xeracional, a pervivencia do noso comercio. Aquí buscaremos sinerxias coa rede de polos de emprendemento e buscamos tamén atraer o talento e perfis estratégicos como a mocidade ou os galegos retornados. Hai moito interese deses galegos retornados precisamente no emprendemento no comercio tradicional de Galicia. Garantir a remuda xeracional tamén no ámbito da artesanía de Galicia, procurando a recuperación dos oficios tradicionais. O eixe segundo, que é a promoción da visibilidade do comercio local, pois aí atendemos, como xa dixen, as figuras esenciais dese comercio, os centros comerciais abertos, que buscamos, como digo, unha maior dinamización do seu funcionamento, as prazas de abastos, cunha reformulación do selo de mercados excelentes, ou o comercio ambulante, que vamos a tratar de potenciar a través do selo Feiras de Galicia. E nos obradoiros artesanais, impulsando diferentes vías de comercialización, saben que temos un sector artesán absolutamente extraordinario, máis de 800 obradoiros, con novos programas de divulgación, como pode ser Artesanía na Escola. No eixo de gobernanza, que é o terceiro, 16,6 millóns de euros, creamos a nova Mesa de Comercio Galego, que vai ser a que busque pois, a coordinación entre todo o ecosistema, mantendo tamén as mesas locais de comercio que se van a seguir impulsando. Buscamos unha colaboración interinstitucional cos concellos, que tamén teñen unha parte importante na revitalización do comercio a través da FEGAN. E reforzaremos a labor do Instituto Galego de Consumo e da Competencia. Tamén lle menciono algunha das principais novidades, diferentes actuacións singulares e pioneiras que buscan, como digo, impulsar a visibilidade e o fortalecemento do tecido comercial. Entre elas, eu destacaría o proxecto Vilas Vivas, que busca a recuperación con tornas comerciais urbanas senlleiras, fundamentalmente atendendo as cabeceiras de comarca, é dicir, vilas que conten cun casco urbano histórico ou singular, con alta concentración de comercios pechados, con potencial turístico e cunha produción local senlleira como motor económico. Buscamos aquí desenvolver un proxecto de revitalización comercial a través do aluguer de baixos comerciais en desuso, a súa restauración e a posta a disposición dos comerciantes e artesáns en formato efémero. Esta iniciativa, ademais, se completa con diferentes melloras nos espazos comerciais e o impulso dunha estética homoxénea para o contorno e, ademais, desenvolver tamén actividades de dinamización sociocultural, é dicir, buscar, como digo, atraer a eses clientes co obxectivo de incrementar tanto o atractivo turístico da vila como contribuir ao fortalecemento da súa actividade económica. O proxecto Localízate, que busca atraer a mocidade ao comercio local. Vamos a desenvolver experiencias educativas nas que a mocidade entre 12 e 18 anos cree vínculos reais coa oferta comercial da súa contorna.
A creación da marca, dunha gran marca do comercio galego, transmite a calidade do servizo que se presta no comercio de proximidade. A iniciativa Prato de Mercado, que busca conxugar a importancia do produto fresco dos mercados de abastos cos menús dos mellores restaurantes das nosas contornas. Ou medidas dedicadas á remuda xeracional e artesanía alimentaria, e aquí, repito, buscamos a recuperación e o mantemento dos oficios tradicionais. En definitiva, e remato xa, un plan ambicioso feito da man de todo o sector que nos permitirá facer do noso comercio un comercio local forte e resiliente, moderno e innovador, especializado, que promova o consumo responsable e a protección do medio, que contribúa a dinamizar a nosa economía local e a fixar poboación e que continúe revitalizando os nosos barrios e vilas, conectando cos novas xeracións. Con este plan, hoxe damos un paso decisivo ao futuro do comercio en Galicia. Non só trazamos un camiño claro e ambicioso, senón que o facemos da man, e creo que isto é moi importante resaltalo, de quen mellor coñece o sector, os seus protagonistas. Por iso, isto non é só un plan de goberno, é un compromiso colectivo. É a aposta firme por un comercio máis forte, máis digital, máis sostible e máis competitivo. Un comercio que dinamiza as nosas rúas, que xera emprego e que forma parte da nosa identidade. Avanzaremos na súa execución, non pode ser de outro xeito, con determinación, con confianza e coa certeza de que estamos a contribuir a unha economía máis próspera e preparada para o futuro. Estou a súa disposición por se tuveran algunha pregunta en relación con este plan. Bos días. Quería preguntarlle por ese plan para recuperar zonas comerciais que estean en desuso. Falaba de cabeceiras de comarca. Non sei se vai colaborar tamén coas cidades e se teñen unha estimación de en cantos sitios se podría actuar, cantos locais se poderían abrir ou recuperar. Gracias. Sí, aí digolle que no mes de decembro fixemos unha experiencia piloto precisamente na comarca do Ribeiro, en Ribadavia, que tuvo un éxito moi importante de participación, e agora o que define o plan son precisamente as características que deben de cumprir aqueles sitios onde vamos a actuar, que, como decía, pois son vilas con atractivo turístico, que teñan un produto local de referencia, que teñan moitos locales comerciais pechados, e aí o esforzo que estamos facendo, por suposto, da man dos concellos tamén, neste caso do de Ribadavia, é identificar eses locales e, ao mesmo tempo tamén, apostar por que se abran con aportación tanto de comerciantes como de artesáns. E, ao mesmo tempo tamén, faremos actuacións ou actividades, dixéramos, de dinamización ao fío desa apertura dos locais comerciais. Ten que ver con esa recuperación e con ese atractivo turístico que se pode dar. A idea é facer este ano un piloto en función do seu funcionamento dentro das características que marca o plan ir desenvolvendo. Moitas grazas. Bos días, presidente. O Goberno valle propoñer ao Consello Xeral do Poder Xudicial a creación de xulgados específicos de violencia contra a muller en Santiago, tamén en Ourense, adaptación de dous en Vigo e a Coruña. Quería saber que lle parece esta proposta e se responde ás necesidades que ten Galicia. Gracias. Sí, celebrámoslo, que levamos pedindo moito tempo. A Xunta de Galicia, tanto como administración competente en materia de medios de xustiza, como no seo da comisión mixta onde se fan as propostas conxuntas. Por lo tanto, créanse en dúas cidades, os outros será de carácter comarcal. A mí me gustaría que houbera un específico en cada cidade, pero un avance importante. A Xunta de Galicia terá que costear a maior parte deses gastos, pero creo que son cartos moi ben empregados. Unha boa decisión, eu a celebro e agradezco. Bo día, presidente. Bo día. Ricardo Suárez, de Nos Diario. Fiscalía notificou a Ecoloxistas en Acción, segundo fixo saber hoxe esta organización, que solicita 2 anos de cárcere e inhabilitación especial para o exercicio de calquera actividade mineira extractiva aos xefes de explotaciones gallegas, propietaria dos terreos onde se localiza a mina de Touro e o Pino,
e propietaria do 80% de Cobre San Rafael. A pregunta é se considera que neste contexto se dan as condicións para preservar a consideración de proxecto estratégico da mina de Touro Pino e se considera que se dan as condicións para continuar coa tramitación da mina. Sí, bueno, non coñezo esa providencia, supoño que será unha providencia de Fiscalía e en que se basea, por lo tanto, pouco podo decir. En todo caso, o que nos corresponde a nós é examinar o proxecto con independencia dos seus promotores, pero que tampouco coñezo exactamente se hai algún tipo de conexión ou que sea, por tanto, pouco podo decir. Boa tarde, presidente. Esta fin de semana rexistrouse un derrumbe dentro do Hospital Materno Infantil de Ourense, donde a caída do falso teito deixou en evidencia o mal estado das instalacións donde se decretaron os peches parciais de algunhas plantas. E o sindicato Simega sinala que hai xa unha década que se anunciou a demolición do hospital, pero até o de agora non se deu solución á situación do centro, donde outros episodios de danos materiais deixaron tamén a profesionais feridos. O sindicato indica que hoxe non hai espazo suficiente para garantizar a seguridade mínima das actividades diarias. En este escenario, pode a Xunta asegurar a seguridade das mulleres que van a dar a luz, así como outros pacientes e traballadores? Gracias. Sí, mire, a constatación de que somos conscientes de que é necesario facer obras de mellora en hospitais de todo tipo, que as estamos facendo, e ademais con importantes investimentos económicos, empezando polo Hospital de Ourense. Afortunadamente, ese derrube non houve ningún dano persoal, que eu non podo, o que teñen que asegurarlo son os técnicos que examinaron ese derrubo e examinarán calquer incidencia, e se eles garanten que pode seguir a actividade hospitalaria, porque pode ser. Estou absolutamente seguro que en ningún caso, coa máis mínima dúbida, autorizarían nada, e se hai que tomar algún tipo de medida, que a ninguén lle quepa ninguna dúbida que a tomaremos. Sí, bo día. Presidente, en relación ao reparto de menores migrantes entre as comunidades autónomas, que está un pouco no foco informativo, quería saber se a Xunta xa formalizou a notificación dese dato dos menores migrantes que alberga, tal e como pedirá o Goberno, e despois saber se vai poñer algún tipo de problema, dado que afirman que teñen as prazas ocupadas para acoller os migrantes según marque ese decreto, se finalmente sai adiante, e se o van a recurrir legalmente. Gracias. Sí, mire, sempre dixemos que nós cumprimos a lei e os requerimentos do Goberno, nos gusten ou non, e se non nos gustan temos o camiño do recurso. Digo porque, en fin, ao mellor o Goberno central espera outra cousa da Xunta de Galicia. Por suposto que non, onte, dentro do prazo establecido, fixemos a notificación, e a notificación o acredita o que vimos adiantando, que a día de hoxe, cos menores que están no sistema de protección de Galicia, as prazas xa están sobrecubertas. Estamos ao 108%. Polo tanto, se houber unha ampliación, e moito máis ampliación que se nos anuncia, antes de poder levar a cabo, lóxicamente, haberá que ver o que imos facer con eses menores. Porque, volvo a decir, son menores, non é simplemente sacalos de encima dunha comunidade autónoma para donde hai saturación, eu recoñezo, para mandala a outra e simplemente repartir o problema sin solucionalo. Sempre demostramos, de feito, a día de hoxe son 273 menores non acompañados os que están xa no sistema de protección en Galicia, dun total de máis de 900 menores, que están no sistema de protección xeral. Por lo tanto, xa os acollimos e estamos dando o tratamento que merecen e o que teñen dereito. E se se pretende, desde logo nós o pretendemos, seguir facendo, é necesario financiamento, planificación, se mo permiten, sentidiño para poder telos axeitadamente. Non sería de recibo que o Ministerio dixera que a partir de mañá ou de pasado que sexa, os manda para Galicia simplemente para sacarse un problema de encima, cumprir un agobio que poida ter agora mesmo as cousas, non se fan así. Por darles un dato, solo o financiamento, vendo os custos actuais deses 326 que decidiu o señor Puigdemont que tiñan que vir para Galicia, serían máis de 30 millóns de euros, xa sin contar os gastos sanitarios e os gastos educativos. O financiamento o ano desas prazas anúnciase 100 millóns para toda España, co cal xa me dirán vostedes se aí existe financiación, pero ni siquiera sería o problema principal, é que agora mesmo
os recursos de Galicia, que optou por un sistema que funciona, de pequenos centros, de que non temos grandes centros de acollida, non os necesitamos nunca e sempre funcionamos, creo que de un xeito moi aceptable, non habería capacidade para alosalos e, sobre todo, insisto, tratalos axeitadamente. Por lo tanto, nos cumprimos a lei, outra cosa é o cumprimento da lei esa imposible. Supoño que o Goberno todo isto o terá en conta se quere facer as cousas ben, máis alá de cumprir co señor Puigdemont e sacarse un problema de encima. Bueno, estámoslo estudiando todavía, non podo anunciar que o vayamos a facer, estámoslo estudiando e cando haxe unha decisión a anunciaremos, por suposto. Bos días, presidente. Seguindo con este tema, sabendo que as prazas están ao 108%, non teria sido prudente tentar ampliálas antes, non? En previsión de que puidan chegar máis menores máis adiante. E logo, se me permite outras dúas preguntas, quería preguntarlle por este problema de Renfe, que vende os billetes en Galicia con moi pouca antelación. Non sei se teñen previsto a Xunta pois dirixirse á compañía para que amplíe os plazos ou algo similar. E logo preguntarlle pola insistencia da oposición en que descoñecían o proxecto de Altri, cando vostede a semana pasada mostrou un documento de 2023, no que incluían ser do Partido Socialista, no que se incluían algúns detalles. Como valora esta posición que teñen, de que non coñecían o proxecto? Gracias. Sí. Mire, a primeira pregunta, a toda agora, que eses mismos datos o amosan 108%, é dicir, un 8% de sobresaturación de media destes últimos anos, por tal, creo que a cuestión estaba dimensionada para atender os menores na propia Galicia, que veñen de moitos orixes, non só son menores non acompañados, situacións familiares nos que a Xunta de Galicia ten que facerse cargo, e outros que aparecen en Galicia simplemente hai que facerse cargo deles, e outros que foron enviados polo Goberno. Recordo que non hai moitos meses hubo unha polémica ao respecto e nos dixemos sempre que o cupo que se nos asinaba íbamos a aceptar frente a algúns posicionamentos de outros partidos políticos que decían que en ningún caso. Pero o que estou reclamando é que as cousas se fagan así, de xeito planificado, como se fixeron as anteriores. O que non pode ser é que de repente un señor en Waterloo decida que 326 polos criterios que el decide e que pacta e que mesmo anuncia e que de un día para outro se nos diga que van facer o envío e que xa está, e que non pode ser. Eu creo que a xente o entende perfectamente. Eu requiro planificación e financiamento, lóxicamente, porque a toda agora fixémolo así e a toda agora funcionou e a Xunta de Galicia foi a primeira en entender que tiña que colaborar, pero facendo as cousas ben para que salgan ben. Respecto á segunda pregunta, bueno, é unha mostra máis, eu non sei que lle pasa ao Goberno Central coas infraestructuras ferroviarias en Galicia. Moitas cousas que nos anunciaron, recordarán que, ademais, quisemos ser prudentes nos primeiros meses, entendendo que todo sistema novo ten que ter un acoplamento despois de tantísimos retrasos, despois de todos os fallos que houve, anunciouse aumento de frecuencias, trenes máis modernos, todo eso non se está cumprindo. E agora, a última, sabemos que, precisamente, como aquí o sistema é tan defectuoso, pois non poden comprometerse á venda de billetes máis aló dun prazo, o contrario do que está pasando noutras comunidades autónomas. Por lo tanto, por suposto, volveremos a insistir unha vez máis en que non queremos mellor trato, tamén trato ferroviario que outras comunidades autónomas, pero, dende logo, non podemos tolerar telo moito peor. E se o Ministerio ten que facer, que evidentemente ten que facer, tomar as medidas que sexan necesarias, tenas que tomar canto antes. E respecto á terceira pregunta, bueno, eu creo que quedou claro outro día en sesión parlamentaria, simplemente lendo a hemeroteca e o diario de sesións. O argumento da oposición fora durante todos estes meses que non coñecían que iba a haber unha produción previa de pasta soluble antes do Oliocel. Evidentemente, o coñecían e ese argumento se desmontou, e a proba é que, dende ese día, le van intentando demostrar o indemostrable. Mire, respecto a este asunto, eu volvo a insistir. Falaron os técnicos, e agora quen ten que decidir se se financia ou non, quen ten a palabra é o Goberno Central. E volvo a decir, espero que o tratamento sexa o mesmo que están tendo con outros proxectos onde están sendo moito menos exixentes ou nada exixentes. Boa tarde. Sobre este mesmo tema, quería preguntar, a Xunta considera que, declarou no proxecto estratégico, considera que é un proxecto tractor, entón a dúbida é por que se nega e di tan claro que non lle vai aportar financiación propia. Gracias. Bueno, porque hai outros proxectos tractores donde tampouco estamos aportando ese financiamento. Hai agora mesmo
miles de millóns que non están tendo ningún destino para proxectos industriais precisamente estratégicos. Foi o que se nos dixo. O que había que facer era promocionar, intentar que surxiran proxectos estratégicos que terían financiamento. O financiamento que a día de hoxe, insisto, está nun caixón como primeiro día, por lo tanto, aí está a posibilidade. Entenderán que, habendo todo ese financiamento, os galegos preferirán que se aproveite ese financiamento, que se non vai a ninguna parte, que haya que aportar recursos propios galegos. Creo que se entende perfectamente. Dice moitas veces que se o Goberno Central tivera feito as cousas como tiña que facelas, que permitir que os fondos New Generation se repartiran desde as comunidades autónomas, estaríamos falando de outra cousa, pero os que os siguen retendo eles, e, por lo tanto, ninguén entendería que simplemente por unha vontade política de retelos, os galegos teñan que aportar cartos de recursos propios. Sí, sobre esta cuestión, quería preguntar se vostede acaba de decir besteiro que hai unha diferencia grande entre a mina de Doade e o proxecto de Altri e que o litio é estratégico e a celulosa non é estratégica. Non sei se vostede comparte esta cuestión. Logo tamén quería facer unha segunda pregunta relacionada con... Non sei se vostede está ao tanto de determinadas negociacións, rumores que sobre todo hai no Partido Popular de Lalín sobre unha posible volta de Rafael Cuíña ao seu partido e a posibilidade de que recale na Xunta. Sei que lle parecerá a vostede que o mellor quen foi un destacado militante do Partido Popular volva ao seu partido e con un cargo na Xunta. Gracias. Sí, respecto á primeira parte, non teño os coñecementos que o parecer ten o señor Besteiro, sobre todo non teño a súa capacidade para dicir unha cousa e a contraria. Eu recordo que o señor Besteiro dixo durante moitos meses que non se pronunciaba porque quería esperar a saber a opinión dos técnicos no proxecto de Altri. E cando os técnicos dixeron opinión favorable, entonces descubrimos que a súa opinión iba a ser desfavorable. Por lo tanto, eu sou incapaz de seguir eses razonamentos e, por lo tanto, este outro razonamento máis, se xa fai esas diferenciacións, non sei se o vai manter, se non o vai manter, en fin, que creo que decía outro día que os esforzos inútiles conducen a melancolía. En este caso, intentar interpretar o líder do Partido Socialista nos seus continuos cambios de opinión é moi difícil, por lo tanto, entenderán que non o poida facer. En todo caso, recordo que o BNG xa dixo, para non variar, que tampouco quere o proxecto da mina de Doade. É a todo que non, por sistema, non é sorprendente, pero me gustaría saber se o señor Besteiro, que tan cómodo se atopaba outro día rodeado de bandeiras estreladas, vai seguir o criterio do BNG, vai decir agora unha cousa, logo outra, vai ser curioso sabelo, sinceramente. E respecto a outra pregunta, pois non o sei, porque eso primeiro teria que preguntarlle o señor Cuíña se ten esa vontade ou non, e unha vez que o saibamos podemos valorarla. Moi ben, moitas gracias.